A Concellería de Política Social recuperará a actividade de musicoterapia, unha proposta que contaba cunha alta aceptación entre a veciñanza e que foi suspendida a raíz da pandemia. Aberta a toda a poboación, está especialmente dirixida a maiores de 60 anos. Desenvolveránse 4 sesións, en función tamén da demanda, 2 en Boiro, outra en Escarabote e tamén en Cabo de Cruz. Está destinado principalmente a persoas maiores de 60 anos, vale, pero sí que é certo que poden ir calquera persona que desexe facer a actividade. Si antiguamente había únicamente 2 sesións, ahora pasamos a 4, vale? Antes facíase a actividade en Cabo de Cruz e en Boiro, e ahora vais a facer 2 grupos en Boiro, un en Escarabote e un en Cabo de Cruz. Os 2 grupos de Boiro, no caso de que noutras parroquias haxa moitas demandas, podese mover para ter as 4 sesións en 4 parroquias diferentes. A actividade terá un custe anual de 6,87 euros e estará impartida por Esperanza Mara. Vai a impartila Esperanza Mara. Esperanza Mara é soprano, é profesora no Conservatorio de Noia, natural de Noia, e, polo tanto, é unha persona que está sobradamente cualificada para poder facer a actividade. Para máis información ou inscribirse, as persoas interesadas en asistir a esta actividade poderán dirixirse ao Departamento de Servizos Sociais a partir do vindeiro luns.